gracias por acudir a esta chamada, a esta reunión, para falar do plan xeral. Quero agradecer tamén a todo o Grove que está outra vez retransmitindo esta charla en directo, polo tanto, todos aqueles que non se podan achegar hoxe a esta Casa de Cultura a través de todo o Grove van a poder vela en directo e despois todo o Grove, como sempre fai, vai a poder revisar esta charla con todos os planos que poñemos pois a través de todo o Grove, porque se vai a colgar en totalidade a súa charla. Hoxe vimos a falar aquí de tres áreas concretas, non vimos a falar de máis, igual que a semana pasada falamos de San Vicente, Outeiro e Pereiriña. Hoxe vimos a falar aquí de tres áreas moi concretas: Gandariña, Reboredo, Balea. Son as tres áreas que hoxe vimos a explicar, vimos a falar, vimos a debatir e, sobre todo, vimos a que os presentes podan todos opinar, criticar, protestar ou consultar. Temos todo o tempo do mundo, polo tanto, permítame que primeiro faga unha exposición de todo o que queremos explicar, dos planos que vamos a amosar, e despois volveremos a repetir os planos as veces que faga falta para que todos e cada un dos presentes poda revisar o que vai a ser a situación de que pode quedar a súa parcela. En ese sentido, quero dicirlles, ademais, que son uns traballos que xa temos moi avanzados a nivel técnico, o que é a planimetría, o conxunto de planos que conforman o pexón, están prácticamente rematados. Seguimos insistindo que isto é un borrador, pero un borrador que xa está moi avanzado, que ademais xa se está complementando coa información técnica necesaria que é un pexón. Un pexón é planos e despois as ordenanzas urbanísticas e as memorias diferentes que ten que levar un documento destas características para poderse aprobar. Decirlles que, rematadas estas exposicións, hoxe estamos aquí. Para a semana seguramente temos dúas charlas, unha con unhas veciños concretos de Porto Meloxo que así nos la solicitaron para falar de un suet concreto, e para a semana que ven a nosa intención é tamén facer unha charla núcleo rural na zona que comprende Estonllo, Campos, Meloxo. Polo tanto, a semana que ven, seguramente xa no colexio de Conminiño, teremos a seguinte charla para falar moi pormenorizadamente, moi en detalle, do que van a ser esas zonas rurales. Completaremos despois con Ardia e faremos unha rolda xa de todo o que é o casco urbano. A partir de todas esas charlas e de que completemos unha nova ronda de exposición e de explicación da documentación que traemos aquí, da documentación que temos do pexón, vamos a colgar nunha página web propia de pexón do Concello do Grove, vamos a colgar todos estes planos e todos e cada un dos presentes e todos e cada un dos veciños e todos e cada un dos propietarios van a poder revisar tranquilamente a documentación do pexón. En esa documentación van a poder comprobar, se hoxe non é posible, con moito máis detalle, como vai a quedar esa documentación. E durante os meses de abril, maio e, se é necesario, tamén xunio, esa información vai ser pública e vai ser disponible a todos os que así o requiran. Ademais, pretendemos que en un ámbito, en un espacio como esta Casa de Cultura, podamos establecer diferentes pósters, diferentes planos ampliados para que tamén incluso se pode vir aquí a Casa da Cultura e revisar como vai a quedar cada unha das parcelas, cada unha dos solares e, en definitiva, como vai a quedar o pexón. Así pois, hoxe é unha explicación a nivel un pouco máis xeral, pero vamos a centrarnos en tres ámbitos. Creo que xa é como a quinta vez que estamos na Casa da Cultura desde o ano 2015, explicando a evolución que este documento vai tendo. Certo é que desde o 2015 tiñamos unha proposta, foi variando en base ás diferentes propostas que nos trasladaron os veciños, en base ás alegacións que nos presentaron os veciños en base ao documento do ano 2014 e, sobre todo, nos núcleos rurales. Por iso estamos incidindo moito nos núcleos rurales. Sobre todo nos núcleos rurales temos que reconocer que hai un cambio respecto ao que tuxemos no ano 2016. Hai un cambio porque no ano 2016 aproba a Lei do Suelo da Xunta de Galicia en febreiro, e despois se aproba o reglamento
que desarrolla esa lei do suelo en novembro de 2016. E temos que reconocer que ese regulamento obríganos a facer cambios da proposta que inicialmente viñamos. Ben, a partir de aí, que teñamos claro que, como vimos explicando desde o ano 2015, a metodoloxía de traballo é documento 2014, 4.000 alegacións, informe da Xunta de Galicia, que, entre outras cousas, principalmente di que hai que reducir, e a partir do ano 2016, nova lei do solo e o reglamento que se aproba. É dicir, a lei do solo cambia no ano 2016, no momento que estamos traballando este documento, que nos provoca volver a refacer moitas cousas do núcleo rural. Ben, a partir de aí, vou a facer primeiramente unha explicación un pouco con máis detalle técnico das condicións que establecen as delimitacións do núcleo rural para despois xa pasar a ver o que son os planos, como insisto, Gandariña, Reboredo, Balea. Polo tanto, en primeiro lugar, hoxe vimos a falar de, basicamente, este entorno, o núcleo que podemos entender como núcleo número 2. A partir de aí, hai unha variación, como dicía antes, importante, e a variación ven principalmente provocada porque a delimitación dos núcleos rurales ven establecida con novo regulamento do 2016, que son os criterios que establece a Xunta de Galicia, e son os criterios que temos que cumplir taxativamente, que temos que cumplir técnicamente, porque senón dificilmente a Xunta nos vai aprobar o pexón. Así pois, sobre todo, hai unha serie de artículos no regulamento de 2016 que nos dicen como se delimitan os núcleos rurales e que criterios ten que cumprir os núcleos rurales para poder ser aceptados pola Xunta de Galicia. Entre outras cuestións máis importantes son que os núcleos rurales ten que cumprir, tal como temos establecido no Concello do Grove, técnicamente, que estamos desarrollando desde o ano 2015, o 33% da delimitación que establezcamos no núcleo ten que estar edificado. Se o porcentaxe é menor, o núcleo hai que reducilo. Polo tanto, hai que ter un 33% da delimitación edificado, desaparecen as áreas de tolerancia. Aquí temos aprobado as normas subsidiarias desde o ano 96. No ano 1996, nos núcleos rurales establecían unhas zonas que se recoñecen como zonas áreas de tolerancia, que establecían, donde se establecían núcleos rurales, se marcaban unhas distancias de uns 50 metros e aí se establecían unhas áreas de tolerancia donde se podían construir. A día de hoxe, esas áreas de tolerancia desaparecen. Polo tanto, non existen áreas de tolerancia e, polo tanto, xa non se vai a poder construir en esas zonas a non ser que queden dentro do núcleo rural. E, ademais, hai outra novedade moi importante que establece a lei do 2016, que iso eu creo que é moi beneficiosa. Todo inmoble, cando falamos de inmoble, falamos desde jalpón, casa, nave ou calquer tipo de edificación construída antes do ano 1975, vai a poder construir, vai a poder edificar independientemente do tipo do suelo donde este. Incluso se está en suelo rústico. E aquí, na zona de San Vicente, hai varios casos. Hai máis de un. E iso creo que é moi importante tamén telo en conta. É dicir, todo inmoble que este construído antes de 1975 vai a poder edificar para diferentes usos que marca a lei, residencial, turístico, anexo a unha explotación agrícola, gandeira, independentemente no tipo de suelo que este. Por lo tanto, é un dato a ter moi en conta e a ter moi presente, porque se temos algún tipo de edificación antes do 75, que saibamos que vamos a poder construir, aínda que non aparezca dentro do núcleo rural. Esa é unha das novedades máis importantes que establece tamén a lei e o regulamento do ano 2016. A partir de aí, bueno, como dicía antes, isto son as delimitacións dos núcleos que se fixeron xa no ano 2014 e anteriores, e isto é a delimitación que nos marca ahora a nova lei. Ben,
A partir de aí, a delimitación do núcleo no pexón do Grove ben establecido polos criterios que antes decía. Polo tanto, temos unha nova delimitación de núcleos que incluso, certo é, cambia a delimitación que a día de hoxe temos nos núcleos a través das normas subsidiarias. Tamén, iso provoca un cambio. Polo tanto, noutras charlas, en moitas consultas, en charlas anteriores, moita xente nos ten dito: se eu agora podo edificar no núcleo rural e resulta que agora establecedes e propoñedes que non podo edificar, que pasa aí? Pois é certo, pode haber xente, e non podemos mentir, pode haber veciños que a día de hoxe están metidos dentro do núcleo rural e coas normas subsidiarias poden construir, pero coa nova proposta posiblemente perdan ese dereito e non poden construir. Ao final desta charla, como verán, vamos a falar destes casos tamén e cales son as posibles solucións. Pero, desde logo, en principio hai que reconocer que non é unha cousa positiva, porque pode haber esas modificacións, non? Ben, a partir de aí tamén temos trasladado xa desde a primeira charla que viñamos a San Vicente, quero recordar, a principios do ano 2016, donde a decisión que se toma en base a esas alegacións, en base ás propostas que nos trasladan os veciños e, ademais, tamén a nivel político e a nivel técnico, é que todos os núcleos rurales, absolutamente todos os núcleos rurales, independentemente de onde estén, van a ter o mismo tratamento de parcela mínima. O mismo tratamento de parcela mínima. Polo tanto, a parcela que se establece, que prácticamente igual que está recollida nas normas subsidiarias, é unha parcela mínima de 600 metros cuadrados. Os núcleos rurales que temos establecidos son Ardea, Meloxo, Campos, Estonllo, Gandariña, Reboredo, Balea, San Vicente, Outeiro e Pereiriña. Bueno, pois en todos e cada un deles 600 metros cuadrados de parcela mínima. O anterior documento había unhas zonas, concretamente ao lado dos núcleos urbanos, que establecía 450 metros, outros que recollía 750 e outros que recollía 900 metros cuadrados para poder edificar. Nos, ahora, a proposta que trasladamos, e así o viñemos xa explicando desde fai tempo, é parcela mínima de 600 metros cuadrados. Ben, como sempre dicimos, non é suficiente ter unha parcela mínima de 600 metros cuadrados, non é suficiente. Ademais de ter unha parcela de 600 metros cuadrados, necesitamos máis condicións, non? Ben, entre elas, ademais de 600 metros cuadrados, como ben saben, temos que dar a vial público. Vial público. E sempre insisto neste tema porque é unha cuestión que sale habitualmente. Un vial público non é unha servidumbre, non é un paso de carros. Un vial público ten que estar reconocido como tal. Polo tanto, teño que ter unha parcela mínima de 600 metros, teño que ter un acceso a vial público e teño que ter, ademais, uns servicios mínimos, como poden ser saneamento, abastecemento de agua e enerxía, ou polo menos ter a capacidade de obtelos. Ou polo menos ter a capacidade de obtelos. A partir de aí, xa podemos empezar a pensar que podemos ter unha parcela edificable. Podemos empezar a pensar que temos unha parcela edificable se empezamos a cumplir eses requisitos. Pero hai máis. En principio, ademais desa fronte da fachada, que ahora falaremos, que tamén en moitas das charlas que viñemos aquí, en outras, sempre tamén xurdía aí cal é o fronte mínimo de fachada que podemos ter para poder edificar, a día de hoxe, os cálculos que establecemos para poder edificar e darlle edificabilidade é que desa parcela vamos a poder aproveitar un 30% de edificabilidade. Entonces, 600 metros é un 30% de edificabilidade de parcela. Ademais, fronte de fachada. Bueno, isto xurde e nos provocou moitas cuestións e moitas dudas. Se falaba que anteriormente se establecían 15 metros de fachada, cuestión que tampouco nunca quedou moi clara en ese sentido, e que a nova lei tamén establecía 15 metros de fachada. O que si é claro que no núcleo rural, primeiro, para poder edificar, eu teño que ter o retranqueo que marca a lei de 3 metros. Sí?
Eso sabémoslo todos. 3 metros de retranqueo, de un lado e do outro. Polo tanto, en principio, falando da fachada, claro, en principio xa perdemos 3 metros de un lado, máis 3 metros de outro, son 6 metros de retranqueos. Mais a Lei de Vivienda de Galicia, a Lei do Hábitat de Galicia, que establece unhas condicións técnicas para poder facer unha casa, que son as que teñen que seguir os arquitectos para poder facer os proxectos, en esa Lei de Hábitat, a Lei de Vivienda de Galicia establece que unha vivienda ten que ter un mínimo de fachada de 6 metros. Un mínimo de fachada de 6 metros. Ben, se lle metemos eses 6 metros de fachada, 3 e 3, 6 más 6, estaríamos falando de un fronte de fachada de 12 metros. ¿Sí? Eso cumplindo, en principio, requisitos xerais. Por suposto que hai excepcións, pero en principio, en base á normativa da Xunta de Galicia, as diferentes normativas que temos que aplicar, podíamos estar establecendo 12 metros de fachada. Pero certo é, que todos o sabedes moito mellor que a min, que podemos pegarnos a casa do lado se temos un dereito de arrime, sí? Por lo tanto, se temos ese dereito de arrime, hai uns 3 metros que xa non temos que cumplir. Se iso é así, estaríamos falando que dos 12 metros estaríamos falando dos 5 metros de fachada, perdón, dos 9 metros de fachada. Por lo tanto, estas cuestións dos metros de fachada vai a depender moito das condicións da propia parcela, das condicións que podamos ter e das diferentes condicións específicas que podamos ter, por exemplo, se cumplimos en este dereito, non? Ademais, por suposto, que nos di que temos unha parcela que entra por aquí, que podemos entrar por aquí, pero que a parcela vai ancheando e, polo tanto, no fondo, temos metros suficientes para ubicar a vivienda, que eso non o permite tamén o núcleo rural. Así, pois, o establecemento deste fronte de fachada estará establecido nas ordenanzas que están a desarrollar e que tamén publicaremos e volcaremos na web nas próximas semanas. En definitiva, temos que ter unha fachada, fronte de fachada vial público. Ese vial público ten que cumplir uns requisitos e despois, por suposto, temos que cumplir unha serie de condicionamentos. Están os retranqueos e está a fachada mínima que nos obliga a lei. Hai excepcións? Sí, pero hoxe estamos a falar das cuestións xerais. Ben, a partir de aí, outras cuestións, parcela, 30%, frente de fachada que falamos, e tamén o vial. O vial, como ten que ser? Que ancho ten o vial? É outra das cuestións que xurde moi habitualmente en estas cuestións. Bueno, pois o vial no núcleo rural, exactamente igual que hoxe, é 5 metros desde o eixo do camiño. 5 metros do eixo do camiño. Por lo tanto, se teño que construir, que teño que ter claro que desde o eixo do camiño teño que deixar e retranquear 5 metros. Eso busca ter viales de futuro de 10 metros. Todos temos coches, todos queremos pasar por os viales e, polo tanto, hai que pensar en esas cuestións. Ademais, por suposto, das necesidades públicas de emerxencias ou de necesidades que podamos ter para pasar viales. Iso é a norma xeral, pero tamén é certo que hai zonas onde nos trasladan en máis dunha ocasión. Que pasa cando hai muros centenarios? Lóxicamente. Que facemos? Bueno, pois cando hai muros centenarios que están catalogados e recollidos por patrimonio, aí, lóxicamente, quedamos a que nos diga patrimonio ou o que nos diga a Xunta de Galicia. Cando hai unha situación excepcional, unha situación especial, como pode ser unha zona onde hai unha serie de muros centenarios que a propia Lei de Patrimonio manda manter e catalogar e, polo tanto, temos que conservar, lóxicamente, temos que quedar suxeitos ao que nos diga patrimonio. E aí será patrimonio o que estableza se ese muro hai que retranquear ou hai que mantelo. Pero eso, digamos, xa son cousas máis excepcionales. O que sí que é certo que cada vez máis as administracións están establecendo que en estas situacións o mínimo de ancho deberían de ser 5 metros para poder deixar pasar como mínimo un vehículo de emerxencias ou unha ambulancia. Por lo tanto, hai que compatibilizar a conservación do patrimonio centenario coas necesidades de hoxe en día. Por lo tanto,
Estas cuestións son os criterios e a metodoloxía que estamos levando adiante para facer a delimitación dos suelos, sí? Ben, pois como lle dicía, falamos hoxe de Reboredo, Gandariña, Balea. A semana pasada falamos de San Vicente, Outeiro e Pereiriña. Empezamos, pois, co primeiro, que xa sería a zona de Gandariña. En primer lugar, vemos como estaba recollido no pexón aprobado no ano 2014, que tuvo 4.000 alegacións, que ten un informe da Xunta que nos di que hai que reducir viviendas e que, ademais, agora temos que supeditar e transformar en base á Lei do Suelo 2016 e de regulamento. Isto era como viña establecido na ámbito da Gandariña. Como saben, aquí había este vial que baixaba das Xiradellas, establecía esta rotonda e iba a dirección Estonia. E desde este vial se delimitaba. Esta era a delimitación de todo o núcleo rural de Gandariña, que chegaba por este ámbito e chegaba por aquí. Sí? Isto era como viña delimitado. Como ben saben, ademais, había esta figura que se chamaba peón. E digo se chamaba porque ahora xa non se chaman peóns, ahora se chaman pelis. Pero bueno, había este peón proposto polos técnicos anteriores e por aprobación do ano 2014. Esta foi unha das maiores alegacións que hubo ao 2014, donde os propietarios de aquí solicitaban a retirada dese peón. Ben, pois agora trasladamos. E agora vamos a ver máis en detalle, xa sei que isto non se aprecia ben, pero vamos a ver en planos máis en detalle. Como poden ver, esta é a curva que sube de Reboredo, esta baixada ás Pipas, para que nos vayamos situando, baixada a Gandariña e carretera que vai en dirección Reboredo-Balea. Sí? Ben. Pois esta é a delimitación que, en base aos criterios que antes exponíamos, queda recollida ou queda establecida neste borrador documento do 2018. Como ven, aquí estaba o peón e ora queda totalmente fora. Xa non existe ese peón. Por lo tanto, queda delimitado esta zona, este ámbito, que, como digo, ahora vamos a ver en detalle. Se é necesario, incluso podemos ampliar máis, non? Esta é a zona da Gandariña. Así pois, vamos a ver primeiro a zona norte, que sería este tramo de aquí, e se queren, incluso podémoslo ampliar. Esta é o tramo norte da Gandariña. Isto sería a subida, baixada as Pipas, como viña dicindo, baixada por a Gandariña e carretera principal. Como ven, esta é a delimitación a donde chegamos e a donde propoñemos. Vou intentar agora ampliar por lo menos uns cuadrantes máis para que podamos ver isto máis en detalle. Vamos a empezar, por exemplo, por esta área. Sí? Aquí poden ver máis en detalle como está a proposta. Aí estamos falando da baixada que vai a Praia das Pipas e a punta ao Museo da Salga, con esta delimitación. Insisto, agora vou a facer unha pasada para ver Gandariña, Reboredo, Balea. Volvemos a falar e, se é necesario, volvemos a repetir planos. Non temos ningún problema e aquí estamos para eso, para intentar que todos podan apreciar o plano. Vou agora a recoller outra zona. A ver, aí estaría esta zona en detalle tamén. Xa sería a zona que baixa a Gandariña e Piñirón ou non. O Irón, aquí é a segunda da Praia de Reboredo, Gandariña, e agora vemos a outra parte. Isto é a carretera principal e isto é a delimitación. E agora collemos a outra parte. E agora, se me permiten, e son capaz.
Ah, sí. Eso que queda un pouco. Ahí es. Entonces, como decía, esto era a baixada Gandariña e isto é, digamos, a carretera subida a Reboredo que ven desde isto. Despois, por suposto, falarei tamén, que é outra cuestión que xurde moito, que pasa con aquelas casas que teñen licencia a día de hoxe quedan fora do ámbito do núcleo rural, o que se chamaba antes fora de ordenación. Bueno, deso tamén falaremos despois para explicar en que situación quedan esas viviendas que, tendo licencia, pois ao mellor non quedan recollidas dentro do ámbito do núcleo, sí? Ben, volvo a poñer un pouco agora o plano xeral e insisto, volveremos sobre o mesmo se así é necesario. Ben, entonces esta sería a zona norte de Gandariña e agora pasamos á zona sur, que este é o tramo que quedaba da baixada, que xa chega a baixada Mexileira onde está o lavadoiro, este tramo, e esta é a continuación da carretera principal que vai a Reboredo e a zona de Barea. E isto é, como decía, a subida do carretera principal. Digamos, isto é a outra parte, que agora completaremos cos outros planos, ¿sí? Entonces, esta é a zona, digamos, sur de Gandariña, que si queren podemos emplear máis, porque eu creo que con ampliación nos vai a dar para recoller ben esta cuestión. Entendo que se sitúa. Isto é o antigo depósito de agua. Ben. Hai un dato tamén moi importante que a principio da charla se me esquecía de dicir, pero volvo agora a explicalo, que é no ano 2014 había unha separación clara do que era o suelo de núcleo tradicional, suelo de núcleo histórico e suelo de núcleo rural común. Había separación entre os dous. A día de hoxe, o criterio que nos trasladan os técnicos da Xunta é que sigamos mantendo esa separación, pero efectos reales dá igual estar nun ámbito ou noutro. Por qué? Porque antes, dependendo se estaba no núcleo tradicional histórico ou estaba no núcleo común, me variaba a parcela mínima de edificabilidade e me variaban as condicións. Ahora, como as condicións van a ser exactamente iguales, dá igual. E ahora, se me permiten, volvo ao plano anterior para explicar. Dá igual que este no suelo núcleo rural común, que é un pouco máis color salmón, que este no suelo de núcleo rural tradicional, que é este máis morado, máis violeta. Iso dá exactamente igual a día de hoxe. Aos efectos de poder construir, aos efectos das condicións do núcleo rural, é o mesmo. 600 metros de parcela mínima para todos. Dá igual que este aquí como que estén aquí, dá igual. Iso tamén é unha aclaración que quero facer importante, porque no anterior, no 2014, sí que variaba as delimitacións do núcleo e variaba moito unha condición de estar en un lado ou noutro. Ben, vamos a continuar e se é necesario, como digo, non me cansarei de repetilo, despois volveremos. Vamos agora a Reboredo. Aquí sí que teño que facer unha aclaración. O documento que temos do ano 2014 está orientado así e o que vamos a ver ahora está orientado ao revés. Para que nos situemos, vimos de aquí, donde remataba o anterior documento, seguimos baixada de Reboredo, esta sería a baixada a Mexiloeira, se non me equivoco e a pista non me falla, e estos serían as baladas, para que nos vayamos situando, ¿sí? Isto é o plano xeral desta zona de Reboredo. Aquí había un peón, aquí había outro peón, aquí había outro peón. Todos estes, como dixen antes, sacáronse a petición dos propios veciños e propietarios. E isto estaba delimitado neste ámbito, todo o que está na zona punteada. A zona punteada estaba delimitado o núcleo, zona punteada, quedaba delimitado o núcleo, baixaba hasta aquí. Ben, bueno, concretamente
e era este. Vamos a ver ahora o novo, pero xa lles digo, a orientación é diferente, sí? Este é o plano xeral, que o pegamos, como digo, vamos a ver máis en detalle, é o plano xeral, e como lles digo, se estas son as baladas, esta é a baixada Mexiloeira, aquí está o lavadoiro para que nos fagamos unha idea e nos situemos, e esta é a carretera de baixada a Reboredo, non? Baladas e xa dirección Balea. Como digo, norte-sur. En este sentido é como temos. Ahora vamos a verlo moito máis en detalle. Moito máis en detalle, porque é certo que aquí, pois igual non se aprecia coa claridade ou a nitidez que é necesario. Avanzamos, isto é un pouco máis ampliado unha parte, pero casi vamos a ver mellor os planos. Por lo tanto, vamos a empezar por este plano de aquí, como sempre vindo desde Estonllo, a zona que pasamos, baixamos, Mexiloeira, e seguimos baixando de Balea. Ahora vamos a ver esta zona norte, que sería esta. E incluso, como esta non o permite, incluso vamos a intentar ampliarla para que se poda apreciar mellor. Aí a temos, ¿sí? Aí a temos. Isto conecta co anterior. A ver que me sitúo. Aquí está. Volvo a ampliar, perdón, porque a veces... Aí está. Ben, pois, carretera principal, baixada, lavadoiro e baixada xa a dirección Balea. E este é o primer tramo da zona de Reboredo que queda recollido. ¿Sí? Por suposto, e volvo a insistir, como levamos insistindo do ano 2015, as cuestións que hoxe lle xeneren dudas, as cuestións que hoxe non podan apreciar, as cuestións que digan, bueno, a partir de aí tampouco vexamos moito. Convido a todos os veciños presentes e a todos aqueles que hoxe non podan estar, que pasen polas oficinas técnicas do Concello do Grove, que ali se lle dan moitas explicacións, e moitos de vostedes xa sei que teñen pasado por ali e que teñen aclarado moitas dudas. Para iso temos os técnicos. Polo tanto, acudan, pasen polo Concello, porque iso vai a permitir clarificar moitas das situacións e das dudas que podamos ter, non? Entonces, bueno, ese primer tramo, continuamos co do medio, sería este, vimos daqui arriba, seguimos baixando, e xa case aquí estaríamos chegando ás baladas, ¿sí? Para que nos situemos. Vou a facer dúas ampliacións para que se poda ver mellor. A primeira para a zona superior, a zona norte, que é esta. ¿Sí? Este é o vial principal. E esta é a delimitación do núcleo rural. Xa digo, dá igual estar aquí suelo núcleo rural tradicional que está no suelo núcleo común. Dá exactamente igual, porque vamos a necesitar os 600 metros mínimos de parcela. Por lo tanto, eso vai a ser independiente. A efectos de poder construir e a poder edificar, non importa estar en un sitio ou noutro. Ora, son criterios que os técnicos da Xunta non estableceron que fóramos delimitando eso, de aí que collamos o 33% de edificabilidade total para a delimitación do núcleo, o 33% de edificabilidade total. Ben, e agora vou a procurar coller a parte sur, insisto, volveremos aquí, completaría, digamos, esta zona. Seguimos para baixo, aquí xa están chegando as baladas. Ben, e agora o último tramo da zona de Reboredo, que xa prácticamente sería a zona de baladas, que é o seguinte plano, que este tamén, como se colle perfectamente ampliando, na súa totalidade, pois na súa totalidade vamos a recoller, ¿sí? Aí está. Como ven, as baladas, e iso é a delimitación da zona que quedaría aí.
a delimitación do núcleo rural en esta zona. Ben, e continuamos ahora coa zona de Balea. Continuamos coa zona de Balea. Despois, como digo, farei unhas explicacións sobre que pasa coas situacións actuales e que queden fora, e a partir de aí, se é necesario, volvemos a ver e a volver a pasar os planos sin problema ningún. Isto sería xa a zona sur, a zona máis baixa, a zona das Baladas e o seu entorno, e agora pasamos á zona de Balea. No ano 2015, a zona de Balea quedaba así, aquí partimos desde as Baladas, isto xa é a reta que nos dirixe a San Vicente, esta é a zona que nos conecta con Cedras, con Balea Marítima, para que nos ubiquemos. Entonces, a delimitación do ano 2015, 2014 realmente, a exposición foi hasta en xaneiro de 2015, pero o pexón foi aprobado no ano 2014, e viña delimitada por este ámbito así. Viña delimitada por este. Por esta zona de aquí, por aquí, hasta aquí, viña delimitada por esta zona. Isto é camping, isto queda fora. Ben, agora, a proposta que trasladamos, a máis aquí quero facer unha explicación, é esta. Esta é Balea, como dicía, a carretera que ven das Baladas. Aquí sinalizou a farmacia, non? Si, aquí nos situamos, a farmacia, carretera a Balea Marítima e xa a reta de San Vicente. Baixada da Mexiloeira. Ben, aquí quero facer unha explicación porque é importante explicar unha cuestión que é unha novedade respecto aos últimos planos que viñamos observando, e esa novedade é este ámbito de aquí, que é un PERI. Ben, pero en calquer caso vou proceder a ampliar as diferentes zonas para que as podemos ver máis en detalle. Esta sería a primeira. Esta sería a primeira zona. Como sempre, vimos desde a carretera, continuamos. Este é o camping. Os campings, a lei establece que os campings teñen que quedar fora dos núcleos rurales, por lo tanto, como ven, aquí se fai isto porque este é un camping e, por tanto, queda delimitado fora dos núcleos rurales. E continuo. Vamos a coller esta zona de aquí e despois vemos o resto. A carretera a Balea Marítima e xa dirección San Vicente. Esta proposta que hai, esta é a baixada á praia. E agora movo un pouco máis. Movo un pouco máis e aquí tamén me quero deter despois para facer unha explicación. Sí? O que poden ver. E agora quero explicar por que aquí hai estes dibuixos, estas líneas interiores. Porque ese é un dato que tamén temos que explicar. Ben, como poden ver aí, pon PERI, suelo núcleo rural número 2. Por que? Isto, nunha charla anterior que viñemos aquí a San Vicente, moitos, a maioría destes terrenos quedaban fora. Nesa charla e despois posteriormente moitos dos propietarios, a gran maioría dos propietarios nos trasladaron que desde logo entendían que cumplían varios dos requisitos que establecía a norma para poder que non quedar en suelo rústico e quedar fora, e polo tanto, como sempre dicimos, cando hai un acordo mayoritario e non nos vale o 50% por moito que o diga a lei, non nos vale o 50%, por que? Porque cando se tramitou o anterior pexón había a maioría das alegacións e protestas viñan que se impoñían os peóns e se alguén, como marca a lei con 51% viña, desarrollaba o suelo,
Aquí nós o que buscamos é que amplia e maioritariamente os propietarios das zonas propoñan o desenvolvemento para recollelo. Isto foi proposto por os propietarios e, polo tanto, o recollemos. Esta zona de aquí vai poder ser edificable, aínda que van a ter que cumprir unha serie de requisitos. Non é licencia directa, pero sí vai a ser edificable. E agora vamos a intentar explicar cales son esas condicións que nos establecen. Aproveito a ocasión, entonces, casi remato ahora cos planos, xa digo, volveremos, porque ademais son os planos que traemos para hoxe, porque queríamos concentrar moito a reunión para que a xente pudera comprobar, e agora acabo un pouco a exposición e xa abrimos o debate para escoitar, sí? Ben, entonces ahora entro na cuestión que trasladaba antes. Que pasa cando se nos plantea moitas cuestións? Que pasa o que dicía antes? Que agora teño un dereito a estableceres unha nova delimitación e quedo fora. Primer punto, se eu xa teño unha casa con licencia, a efectos legales non me pasa nada, eu sigo mantendo todos os dereitos. O que antes se conocía como fora de ordenación, agora se chama disconforme co planeamento, pero a efectos legales quedo exactamente igual como estou agora. Iso quere dicir que podo facer actuacións de rehabilitación, conservación, mellora, podo vender a casa, podo hipotecar a casa, podo deixar a casa en herdanza, polo tanto, sigo mantendo todos os dereitos que podo e que teño a día de hoxe, aínda que non quede dentro do núcleo rural. Se eu teño unha casa con a licencia, sigo mantendo todos esos dereitos. Polo tanto, en ese sentido, ben. Segundo punto, a lei tamén establece que se temos unha parcela superior, creo, a 2.000 metros cuadrados que podamos vincular unha explotación gandeira ou agrícola, tamén poderíamos edificar. Pero aí temos que xustificar claramente que estemos adherida ao que temos esa casa vinculada a unha explotación gandeira ou agrícola. Certo é tamén que coa nova lei de turismo, a nova lei do suelo é permisiva, permite que desarrollos de casas rurales para turismo rural tamén se podan establecer, igual que campings, en suelos que moitas veces non están dentro dos núcleos rurales. Polo tanto, cumplindo unhas parcelas mínimas, tamén é certo que se dá licencias para a ubicación de campings ou establecementos con destino de uso hoteleiro. Iso tamén é certo que se está dando, entre outras, casas de turismo rural. Ahora ben, o que dicía antes, imaginemos que eu a día de hoxe teño unha finca en área de tolerancia. E dentro desa área de tolerancia queda eliminada, polo tanto, esa finca xa non me queda. Non teño ese dereito. Desde o ano 96 que se aprobaron as normas subsidiarias hasta o día de hoxe, non edifiquei e, polo tanto, agora hai unha nova normativa. E isto cambia. Ben, que lle ocurre a esas persoas que non o traslada moito? Pois mira, as solucións non son fáciles. E sei que as respostas a moitos de vostedes non lle vai a satisfacer, non lle vai a gustar, pero tampouco lle podemos mentir. A situación non é fácil de solucionar, pero podo seguir mantendo o meu dereito para edificar se antes de que se aprobe este pexón pido licencia. Iso me supón facer un proxecto e que se aprobe. Que quero dicir? A día de hoxe siguen en vixencia as normas subsidiarias. Polo tanto, a día de hoxe, a legalidade urbanística no Concello do Grove, naqueles ámbitos que non están suspendidos polo decreto Cuíña do ano 2002, pero a día de hoxe, eu, se podo construir nun suelo, solicito unha licencia, ma teñen que conceder, cumplindo os requisitos, lóxicamente. Polo tanto, primer punto, se pido un proxecto e pido unha licencia, esa licencia se conserva. Ademais,
A nova lei do suelo establece unha novedade respecto ao anteriores, é dicir, eu antes pedía unha licencia e tiña uns plazos para construir, senón se podría iniciar un expediente de caducidade. A nova lei agora permite pedir prórrogas, de tal xeito que eu podo pedir agora unha licencia, igual económicamente non estou na disponibilidade de facer toda a obra ou de levar adiante esa licencia, ese proxecto, e entón o que podo facer é pedir prórrogas. E a administración pode conceder unha serie de prórrogas de tal xeito que eu tendo esa licencia e, polo tanto, manteño ese dereito a edificar, aínda que despois aprobemos o pexón e a miña finca quedara fora, como eu teño esa licencia, poderei construir. De acordo? Poderei construir, por tanto, poderei edificar. Pero iso... Perdón, é que aquí... Ahora mesmo tengo un problema... Vale. Entonces, iso tamén quero dicilo moi claro, porque xurde moitas veces e non ten comentado moita xente. Oye, pero é que agora podo e despois non vou poder. Pois se agora podes, xa sei que non é a solución, dirás, carai, vai a solución que nos dá cacabelo, non? Pero é a que hai, é dicir, proxecto e solicitar licencia xa, hasta que se aprobe o documento e, polo tanto, xa non hai volta atrás. Segunda cuestión, digamos que eu teño unha serie de fincas ou somos un grupo de propietarios que temos unhas fincas e agora estamos vendo que quedamos fora. Cal é a posible proposta de solución? O PERI. Por qué? Porque o PERI é un instrumento de urbanización que contempla a lei do suelo que non computa na delimitación dos núcleos aquel 33% que estamos falando. Polo tanto, o PERI non computa, o PERI se pode engadir, o PERI se pode establecer e, polo tanto, ese sentido tamén sería unha solución, que é esta solución. En vez de quedar a suelo rústico, aquí un PERI. Entonces, aí sí hai posibilidades de edificar. Ahora ben, hai que cumplir unhas condicións. Hai unha diferencia entre estar aquí a estar nun PERI, pero é unha posible solución, o PERI. E o PERI, como digo, ten que vir a... Nós non impoñemos ningún PERI, non impoñemos ningún PERI. Agora, se hai un grupo de propietarios que queren propoñer un PERI que, lóxicamente, este vinculado a un núcleo rural, este vinculado á trama, non pode aparecer un PERI alá nun... que este vinculado, entonces se pode incorporar. E iso é unha reflexión importante que todos temos que facer. Xa digo que o PERI non é a panacea, pero, bueno, ten unha serie de características que hai que cumplir, non? Polo tanto, situación das fincas nas normas subsidiarias, posibilidade de solicitud de licencia, como decía antes, e prazo de execución, posibilidade de prórrogas. Eu agora podo pedir unha licencia e se non estou en condicións de construir esa vivienda, podo solicitarlle unha prórroga por un período de tempo. E se chegado ese período non pode edificar, pois poderei pedir outra prórroga. A verdade que é unha novedade que incorpora a nova lei e que nos permite, con esa licencia, manter un dereito e edificalo despois. Iso, estamos así, en calquer caso, a nivel xurídico ou técnico, desde logo, busquen asesores e, se é necesario, acudan ao Concello para intentar esa explicación moito máis técnica. E despois o PERI. Que supón o PERI? Ben, a nosa condición que poñemos, a primeira condición é que ten que estar solicitado polos propietarios. Nós non vamos a poñer ningún PERI. Ten que estar solicitado polos propietarios. Pola maioría dos propietarios. Pola maioría. Non nos vale o 50,5% do suelo. A maioría, estamos a falar, e xa falamos desde o ano 2015, e creo que en iso había bastante consenso, en que a partir de un 75% do suelo. Tampouco pedimos o 100%, pero a maioría. E se a maioría ven a oficina técnica e fai un plantexamento por escrito
os propietarios desta zona estamos de acordo en que se nos inclúa en un PERI, hai esa posibilidade, porque, como digo, a efectos de delimitación do núcleo rural non nos supón un problema a nivel de que a Xunta non lo aprobe, porque non computa para ese 33%. Polo tanto, pode haber zonas donde sea interesante propoñer un PERI. Que supón un PERI? Pois un PERI, primeiro, como digo, non computa na limitación, pero desde logo, un PERI de media vai a supoñer que eu vou a perder, e entre comillas poño de perder, entre un 35 e un 40% do suelo. Por que? Porque para desarrollar un PERI teño que facer cesións ao Concello, teño que ter zona verde, teño que desarrollar, teño que urbanizar, teño que facer seguramente algún vial, dependendo cal sea a proposta do PERI, por suposto. Pero hai outro dato. O PERI é un instrumento, como dicía antes, de ordenación propia. É un plan de urbanización propia, e o propio PERI establece as condicións. Polo tanto, se eu estou dentro dun PERI e teño que ceder terreno para viales, para o Concello, para a zona verde, a lei permite que o propio PERI estableza as súas parcelas. E as parcelas edificables dentro do PERI nos poden dar menores de 600 metros. Que quero dicir con isto? Que dentro dun PERI se pode edificar sin cumplir eso de parcela mínima de 600 metros, porque o propio PERI vai establecer a parcela mínima despois de todas as cesións que hai que facer para poder construir. Polo tanto, non podo dar datos aquí porque iso xa dependerá da proposta de cada PERI, pero desde logo o que si é certo é que o PERI non obriga, igual que o núcleo rural, a ter a parcela mínima de 600 metros. É dicir, con menos metros podo edificar, porque lógicamente vou a perder metros, porque teño que ceder para viales, para o Concello, etc. Isto é un instrumento que, digo, está aí, que a lei o permite, e que pode ser unha posible solución para aqueles suelos que en principio non están recollidos no núcleo, pero que polas características que teñen se poden recoller. E por iso traía o exemplo deste PERI de aquí. Isto antes non estaba recollido e agora está recollido. Por lo tanto, todos estes terrenos que están dentro do PERI, igual que hai outro aquí en San Vicente, cumplindo unha serie de requisitos, van a poder edificar. Así pois, non é nada descartable que propietarios que podan valorar que teñen un bo volumen de terreno, porque tamén temos que ser claros, é dicir, como eu teño que ceder para que me quede unha parcela mínimamente edificable, lóxicamente temos que xuntar unha bolsa de terreno con uns metros cuadrados que nos permita ese reparto. Así pois, en ese sentido, o que se busca no PERI é que se reúnan un conxunto de propietarios que reúnan un mínimo de metros. Non vou dicir aquí un mínimo de metros, pero que hai que facer números. Se eu estou nun PERI teño que ceder 10% para o Concello, posiblemente un 15% de zonas verdes, un porcentaxe por viales, estaríamos falando entre un 35 e un 40%. Lógicamente, o que me quede libre despois de todo iso para poder edificar teñen que ser parcelas edificables, non de 600, pero mellor de 400 ou de 450 metros, non sei, o que dé o PERI o que se plantexe, non? Agora ben, isto se pode facer despois de aprobado o PEXón. Si se pode facer despois do PEXón, pero é moito máis complicado, porque o trámite ten que superar todos os trámites que supera o PEXón, e desde logo tamén hai que justificalo ante a Xunta de Galicia de que se non está recollido agora, porque se propón despois. Pero bueno, é unha opción que sempre está aí. Un plan de desarrollo, un instrumento de desarrollo urbanístico sempre está nesas posibilidades. Por lo tanto, é unha posibilidade que se plantexa. Lóxicamente, se se recolle agora, quedará recollido e superará todo o procedimento que supera o PEXón. Por lo tanto, xa hai un avance en tramitación, que tamén ten os seus costes, un avance en tramitación que xa estaría feito. E insisto,
Estamos a tempo de incorporar PERIs no rural? Sí, estamos a tempo, porque non computa para a delimitación do núcleo e, polo tanto, é unha posibilidade. Ahora ben, necesitamos esa condición que para nós é fundamental, é a base da filosofía deste pexón. O pexón non impón nin o goberno, nin a corporación, nin os técnicos. O pexón o imponen, en este sentido, lóxicamente, os PERIs, os veciños, os propietarios, en este caso, que son os que realmente van a ter o interés de desenvolverlo en ese sentido, non? Entonces, ben, traía este exemplo porque aquí foi un caso donde quedaban fora todos estes terrenos e agora están incluídos. Pode haber máis ampliación ou pode haber outras propostas en outras áreas, pois eu non sei, non me quero meter onde non me chaman porque podo garantizarles que eu aquí sí que non teño ningún tipo de interés e non me quero meter, pero é estudiable que, habendo propietarios que reúnan unha bolsa de terreno importante, propoñan un PERI porque así, de estar en suelo rústico a estar en suelo urbanizable a desarrollar, a cousa cambia. E o valor do meu terreno, neste caso, tamén cambia, porque de estar en un suelo rústico onde non podo construir a estar en un suelo que podo desarrollar a futuro, cambia de xeito importante porque ese valor, ese terreno ten outro valor diferente. E son cuestións que hai que valorar e, desde logo, cada unha na súa casa ten que tomar as súas decisións. Nós simplemente o plasmamos como unha oportunidade que se traslada para plasmar dentro do documento. A partir de aí, prácticamente o que temos que vir a explicar hoxe destas zonas que viñamos a falar, Gandariña, Reboredo, Balea, quedamos abertos a todas as cuestións que nos queran plantexar, e se queren revisar planos, volvemos a revisarlos sin problema ningún, porque para iso estamos, como dicía, casi vou a poñer o primeiro deles, que era a da Gandariña, que foi por onde empezamos, e a partir de aí, bueno, pois quedamos abertos ás intervencións que consideren. Eu preguntar unha cousa, o que pode a lei do suelo xa son a lei do suelo, non? Independientemente que haxa pexón ou normas. Resulta que se redacta o pexón, nas normas ahora mismo no núcleo rural a 600 metros podese facer o 0,40. Non hai parcela mínima. A partir de 600 a fachada, eu podo ter 3 metros, unha finca que me abre dentro, e podo facer. Podo construir nas áreas toleradas. Resulta que pretendemos aprobar un pexón que desde o 0,40 vamos ao 0,30, a parcela mínima son 15 metros de fachada, e reducimos volumen e reducimos o ámbito de ampliación de núcleo. E para iso aprobamos un pexón para disminuir o que hai. Aprobamos un pexón principalmente... Eso por un lado. Despois, por outro, quería saber como se fai para solicitar os PERIs. Porque se non estamos en exposición pública, se fixeron alegación, non se contestaron, como aparecen os PERIs? Porque eu sei que han planteado PERIs e non están aí no plano pintados. Se contestarán, posiblemente, igual eses PERIs non cumpren un requisito para incorporarse. Os mismos que hai ese, os mismos. Pois, porque están pegados a núcleo mismo. Pois, como che dixen a outra vez, como eres un habitual da oficina técnica, non ter máis que ir por ali, estás todos os días, ainda estuveste onte, e podes preguntar. Ahora vouche contestar a vos. Bueno, estás todos os días. No, pero é que eu traballo ali, pero aparte deso, traballas ali, cando vou ali non me dan os papeles, entón farme un poder aí e dime que chegue aos que heredar o que é, porque moita leria, pero ao chegar ali nunca nadie sabe nada. Mira, primer punto, por que aprobamos un pexón? Pois, como dicía antes, temos unhas normas subsidiarias do ano 96 que están suspendidas polo decreto Cuíña de 2002. En núcleo non. Están suspendidas polo decreto Cuíña 2002. E por que temos que aprobar un pexón? Temos que aprobar un pexón porque, ademais, é unha exixencia da lei, é unha exixencia da Xunta de Galicia e, ademais, non sei se está no coñecemento que aqueles concellos que nos procesos actuales non aproben o pexón, a Xunta fará o pexón en eses concellos, e iso está recollido e ademais se leu publicado fai pouco, e é así. Por iso temos que ter a obligación de aprobar un pexón. E xa o dixen no ano 2014, no ano 2015, e polo menos eu teño a conciencia moi tranquila ao Partido Socialista, porque o dixemos que se chegábamos ao goberno íbamos a facer un pexón de mínimos, porque queríamos darlle seguridade xurídica aos veciños. E iso que estamos facendo, sí, un pexón de mínimos.
E iso é o noso compromiso político. Se os veciños non están de acordo, teñen fácil. No ano 2019 volve a haber eleccións e xa sabemos as propostas que fixeron outros e as que estamos facendo nós. Por lo tanto, primeiro, seguridade xurídica a nivel urbanístico. Segundo, porque nos obliga a lei a Xunta de Galicia. E terceiro, porque o compromiso que o partido que estamos no goberno tuvemos durante a exposición pública, durante a campaña electoral e ahora que estamos gobernando. Pexón de mínimos. E ademais, se non nos cree, está por escrito. Se quere, fagolle chegar un boletín. A partir de aí, todas esas cuestións que son reiterativas, xa lle digo, ademais moi tranquila e obxectivamente, igual que calquer veciño, pero vostede ademais sabe, pasa todos os días, todas as horas no Concello do Grove buscando documentación a cal está accedendo a todo e, polo tanto, vai aí e accede. Acabouse a miña resposta, moitas gracias. Outra, eso é mentira e non veño aquí a debatir contigo. Susana, os planos de San Vicente do Mar, Balea Marítima, Raeiros, Río Seco, toda esa zona? Esos están dentro do suelo urbano, non no rural, e os trasladaremos en próximas charlas no suelo urbano, pero é certo. San Vicente do Mar, Balea Marítima e outras zonas están na área de suelo urbano, polo tanto, estamos esperando xa a trasladar as reunións de suelo urbano e se queren, bueno, tamén nos podemos facer unha charla que é esta zona tamén, que colle o ámbito e, polo tanto, pois seguramente para a semana podemos convocalos nesta mesma Casa da Cultura para falar San Vicente do Mar e todo o que é Pedras Negras e Balea Marítima e Río Seco e toda esa zona, sin problema ningún. Por tanto, o compromiso. Entra Rozabella tamén aí, claro. Pero, ben, sí, toda a zona de Raeiros e toda a zona esa. Ben, polo tanto, iso é unha zona que está xa nun outro ámbito, non son os núcleos rurales, pero as traemos na próxima charla, sin problema ningún. A máis o anunciaremos e o convocaremos. Eu quería fazer unha pregunta. No tema dos núcleos rurales, para marcar un núcleo rural ten que haber unha densidade de casa, non? Sí. Hai unha zona, en Balea, que a densidade de casas dá, e non aparece aí no plano para nada, non sei se ten pensado facer algo, que é na zona de Rozabella e Botiño, entón a zona de densidade, por la lei, dá, pero non se recolle. E hai con todos os servicios. Sí, na carretera general do cruce de Balea hacia Reino. Sí. Toda esa zona aquí cumple, non, esa zona de aí non. Esa zona de aí, non, eu digo pola carretera general. Por aquí? Vale. Pero é a zona, vale, Balea Marítima, antes Balea Marítima, vale. E a densidade das casas pola lei dá. Pola lei, por o que dice a lei do suelo. Pero, bueno, os políticos aí parte que non queren mollarse. E despois, noutra cousa, na Beixada de Reboredo, no anterior planeamento, baixando hacia a Misilloeira, os propietarios das fincas, eu son un delas, por iso veño a mirar para ela, estaba recollida dentro do núcleo. Está entre unha casa, as fincas que están entre unha casa, onde termina unha casa, e máis outra, con un núcleo rural tradicional dos máis antigos da parroquia. Quedan unhas casas fora de recoller. E entón aí parase por parar, paramos aquí nesta liña, e esas casas non se recollen, nin esas fincas quedan no medio. Con todos os servicios, nunha carretera general, non ten ninguna prohibición en riba, e pregunto eu, se antes estaba recollido de mitad do núcleo, por que agora non pode ir, porque hai moita densidade de casas, e podemos ampliar, conforme se amplía no outro lado. Aquí as cuestións... Porque aquí hai unha zona que está ampliada, no pouco que se pode ver aí, que está ampliada, que é unha zona que é todo monte, e amplíase o núcleo, e por diante non pasa alcantarillado, ten luz, pero non pasa alcantarillado, e amplíase o núcleo nunha franja bastante larga, e en cambio aí que reúne todo, e queda cortado, que son prácticamente fincas que son solares. Cumplen todos os 600 metros, 30 metros de fachada con fincas con a carretera, e todo eso, entón queda fora. Entón, pregunto por qué. Sí, pero e antes quedaba recollido dentro do núcleo? Sí, no anterior plano. Se o buscas en o 2014, está aí. Cale. Baixas hacia a misión, ese núcleo. Vale. O núcleo da Vieja Grande, aí ese trozo, é que é onde teño eu, todo o mundo sabe onde é. Vale, pois... Que é o que me preocupa.
Entón, o que me pregunto é por que iso queda fora ese... Queda fora por os criterios técnicos de delimitación do núcleo rural en base aos criterios que nos estableceu a Xunta de Galicia, entre outras cousas, porque ademais nos di que hai que reducir no casco urbano no núcleo rural, porque hai aquí e para ali non. Vale. E antes se ampliaba para aquí e se facía outra cousa. A cuestión é que non é política, aquí non hai decisión política ninguna. A única decisión política que hai no núcleo rural, é sacar os peóns. Xa, pero porque nos pedes que falaste aí, Porque nos pidieron os veciños. A partir de aí, os que están delimitando o núcleo rural son os técnicos. Por lo tanto, sin problema ningún, cando consideres, facemos unha reunión cos técnicos e te trasladarán toda a explicación técnica de por que a delimitación do núcleo rural a día de hoxe vai polas normas subsidiarias. Vai polas normas, entón o pexón, quedamos por normas, cual queremos o pexón. É que volvo a dicir, porque... Pero se hai unha exposición pública, foi aprobada unha exposición pública, por que se me saca ese dereito? Eu pregunto, porque se me saca ese dereito, se hai unha exposición pública e foi aprobada esa exposición pública. Por que se saca ese dereito e se me recorta? Sabendo que xa foi pasada unha exposición pública, eu teño os dereitos adquiridos. Porque, digo e volvo a insistir, estamos refacendo o documento e delimitando os núcleos rurales en base aos novos criterios da Lei do Suelo 2016 e o seu regulamento. Xa o dixen ao principio, pero entendo que hai explicacións que non se satisfacen. A pregunta é o planeamento por veciños, falase por veciños ou non se fala por veciños? Técnica. E eu xa sei que xa lle dixen ao principio, moitos dos presentes non lle vai nin a gustar nin a satisfacer a proposta que trasladamos, pero é a que nos trasladan os técnicos en base a todos os criterios que expliquei antes. Non se pode recuperar esa situación? A día de hoxe, esa cuestión que me trasladas, que sería todo isto de aquí, se podría recuperar e o que digan os técnicos, pois a través de un PERI, pero dudo moito que se podan recuperar hasta aquí con todas estas... Entre casas, aí hai unha casa, entre esas casas se pode recuperar. Aí esta casa aquí, xa sabemos todos, sí, aí esta casa aquí, pero despois todo isto son fincas, por lo tanto, isto se fixo aquí e se fixo. Ahora, estas casas non perden ningún dereito, van a seguir aí e nadie lles vai... Sí, pero os que temos as fincas aí no medio, sí. Igual que os que ten as fincas aquí, igual os que ten as fincas no outro lado. Claro, pero entón porque se amplía no outro lado. Se non o tiña. As decisións técnicas. Decisións técnicas, igual que no anterior pexón, e na norma subsidiaria había fincas que quedaban dentro e outras que quedaban fora. Isto é así, isto é a normativa urbanística, e volvo a repetir hasta que me canse. Sei que moitos non van a quedar contentos, pero sabemos que o pexón é necesario sacalo. As normas subsidiarias, pois sí, porque a Lei do Suelo xa cambiou no ano 2002, 2010, 2016, e a Xunta non está dicindo que é obligatorio aprobar un documento do pexón en base á norma normativa do ano 2016 e, ademais, o outro día o decía a propia Xunta de Galicia, que non decía Cacabel, o decía a Xunta, aqueles concellos que en un período non aproben o pexón, o fará a Xunta. Por qué? Porque hai que cumplir a normativa urbanística da Xunta de Galicia. Por iso estamos obrigados a aprobar un pexón, porque a día de hoxe non se está cumplindo con esa normativa. Pero se eu se cumplo coa lei, cal é o problema? Pois se cumples coa lei, a alegación, e se non... Pero a alegación a quen? Que non andas permitido. Xa, se presentaste unha alegación da anterior, se che contestará, e se non sempre queda o contencioso. Porque presentar unha alegación non quer dicir que che van a dar a razón. Presentar unha alegación é un dereito que se fixo xa 4.000 no ano 2014, se presentaron 4.000 e en base a eso moitas delas se aceptaron e hai outras que non. E por 50 exposicións públicas que poda haber e 50.000 veces que se presenta a mesma alegación, se é non, é non. E a partir de aí, lógicamente, eu teño o meu dereito de ir sempre a un contencioso e dicir, este pexón me perjudica e por tanto quero defender. Iso sempre ocurre, pero está aí. Ahora, como interés xeral de todo o pueblo, de todo o Concello do Grove, e como goberno actual do Concello do Grove, temos a obrigación de intentar sacar adiante un documento urbanístico que se chama pexón. A partir de aí, teremos unha seguridade xurídica, habrá que estará moi contento e habrá que estará moi cabreado. Bueno, pois cada un, cada cual. Esa é a cuestión. Cada un ten o seu dereito. Claro que sí, se eu non discuto que se a lei dá porque políticamente non se recupera. Dudo moito que eso de que a lei dá e que o temos que recoller. Tens que cumplir coas fachadas, cumples con todos os vicios, cumples con todo, estás no medio de casas, porque non che dá iso?
está claro que non me sei explicar. Porque se a xente non me entende, non me sei explicar. Pero volvo a insistir. Hai unha serie de condicións que hai que cumplir, para que unha finca se convirta en solar. É dicir, que desde unha finca pasemos a un solar que sea edificable. Hai unha serie de condicións. Pero incluso cumplindo todas esas condicións, creo que dixen antes moi claramente, o volvo a repetir, incluso con esas condicións, non quere dicir que obrigatoriamente este dentro do núcleo rural. O dixen ao principio da charla, dixen no medio e volvo a dicir agora, porque a delimitación do núcleo rural sigue uns criterios, artículos 67 e siguientes do Regulamento 2016, son unha serie de ecuacións que hai que facer un cálculo onde determina a edificabilidade, e en base a eso hai que delimitar un territorio. Non queda outra. Uns van a estar moi contentos e outros non. Xa o sabemos. E xa sabemos que é un coste político que temos que asumir. Pero temos un compromiso de sacar un pexón e vamos a intentar sacar este pexón porque é necesario para o Grove. Eu, a partir de aí, non entro nas particularidades de cada un. Nós traballamos co interés xeral e por iso estamos a facer... Non pagar moitos contenciosos, non? Está falando de contenciosos. Nadie quere ir ao contencioso, se pode aclarar. Pero se non se pode arreglar, lógicamente sempre tes o dereito de acudir a un contencioso, pero iso non cho saca ninguén. É que eu xa che digo, eu sei que é imposible satisfacer urbanísticamente ao 100% da población, porque os 21 km cuadrados do Concello do Grove non poden ser urbanizables. Xa yo digo claramente, entre outras cousas, porque máis do 70% deses 21 km cuadrados, máis do 70% ten algún tipo de protección medioambiental. Polo tanto, o espacio que lle queda ao pexón para ordenar o suelo urbano e o núcleo rural é prácticamente o que é. E non nos dá pa máis. Aquí xa estamos con ámbitos de protección do POL, da Red Natura e de moitos ámbitos máis. Polo tanto, baixar a Mexiloira, que é unha zona das máis protegidas medioambientalmente do Grove, dificilmente pode crecer para aí un núcleo rural. A 100 metros dali. Pois mira... A protección a 100 metros dali. Sí, pero hai... Como ali abaixo para a Jandariña... Incluso hai outros. Vale, entonces, non estás contento? Eu ofrezco, che viéndote a oportunidade de falar cos técnicos, e se así non sigues contento e isto se aproba e non sigues contento, lóxicamente, eu ao mellor no teu lugar faría o mismo, me vou un contencioso e denuncio, oiga, señores, entendo que teño todas as da lei e non se está recollendo. Eso é moi fácil dicilo, pero eso sabes o que costa, non? Se pode arranjar de outra maneira, porque hai que ir ao contencioso. Porque o contencioso, claro, é a última palabra que che queda, pero non é eso a situación dos veciños, porque se o plan é por veciños... Estouche dicindo... Eu penso que quedabas bastante mellor dicindo, oi, vámonos a mirar, que a dicir non, se non. A ver, entón para que nos vas a explicar se non se pode variar nada? Levamos 2 anos... Ten que nos vale. Levamos 2 anos mirando, pero é o mesmo que dicía outro intervinte, tampouco veño aquí a debatir, eu fago a exposición... Pero de que nos vale a exposición se non podemos intervir nin nada? Vale? Pois, mándanos unha carta a casa... Por 50.000 alegacións que presentes, Suso, quero che dicir así de claro, posiblemente non se pode aceptar o que te dis. E técnicamente se dirán, é que non se pode, oye, por non se pode, pero eu quero, pero que non se pode. Entonces, que vamos a estar discutindo así? E volvo a dicir, presentar unha alegación non quere dicir que me den a razón. Presentar unha alegación pode dicir que me estiman, por tanto me aceptan, ou que me rexeitan. Se cumple ou non. Non hai criterio... Hai criterios técnicos e xurídicos, e habrá unha explicación e que che diga, non, isto non se pode aceptar, e xa está. Pois eu non estou de acordo, pois vale, pero non se pode aceptar. É o que digo, é que non podo dicir nada máis. Pero os criterios técnicos e xurídicos... Fernando. Aproveitando que tes ese mapa aí, José, o que che decía Suso, aí na Veiga Grande hai casas, hai núcleo de casas que non, dese que non están recollidas, e son casas xa de moitos anos, incluso el núcleo histórico. E na reta de San Vicente hai unha casa tamén moi antiga que tampouco está recollida. No, estou dicindo dun núcleo de casas aí. Este núcleo, a ver, este núcleo de aquí... Todos os pexóns que se fixeron anteriores se recollían, porque son históricas, hai moitos anos. Me parece moi ben. Pero volvo a insistir. Que figura queda? Primeiro, hai a delimitación remata aquí, hai todas estas fincas que están sin identificar, e este é un grupo de casas que están aí ailladas. Polo tanto, a decisión técnica en base a eses criterios que establece a nova lei, di que a delimitación do núcleo en base a ese criterio do 33% de edificabilidade ten que rematar aquí. Que se quere coller isto e se quere recoller máis abaixo? Pois non.
está aí delimitado, non satisface, pois vale. Hai outras zonas e outras casas moi antiguas aquí en San Vicente que tampouco se quedan recollidas, porque non se pode recoller absolutamente todo. Entonces, en ese sentido, é o que hai. E estades insistindo, os que estades falando hoxe aquí, que total, para ter o mesmo que as normas subsidiarias, para que se aproba un peixón. Por lo que acabo de explicar, Eu entendo, aí hai casas que son de antes do 75, se queren facer calquera modificación, pola nova lei o permite. Claro, pero eu digo que o entorno, que debería quedar clasificado, por lo menos como suelo histórico. Este entorno que non está edificado, por que ten que quedar? Isto está aí, como digo, porque quedan outros. o que acabas de decir, e o acabas de decir ti, teñen máis de 75 anos, están construídas antes do ano 75, poden facer o que queiran, en suelo, o que queiran, incluso estando en suelo rústico, e se non, lede a lei. Poden reparar. Poden facer, volvo a explicar. Que non me explico ben, como non me explico ben, non me entendo. E máis, hasta non sei, se me permiten, vou buscar a normativa, porque quero traer a normativa que atouxe nunha explicación a esta casa non fai moito tempo, e se son capaz, pois mira, xa que estamos, e eu prisa non teño ninguna, vou intentar, se son capaz de recuperar outra charla que fixemos aquí, que non sei se a terei agora. É o artículo 40. Artículo 40 da nova lei do suelo que di: toda vivienda inmueble antes do ano 75, pero como xa sei que de mí non se fían, e a verdad que non lle exixo que se fíen, porque vamos, tampouco son un experto na materia, pero a ver se son capaz de recuperar, me parece que igual non, pero igual con que tiene suerte tengo aquí, y me van a permitir. No. O lamento moito, pero crin que tiña a charla que fixemos aquí fai pouco. Pero bueno, en calquer caso, agradezco o apuntamento que nos acaban de facer. Artigo 40 da nova lei do suelo 2016. Falo así de memoria. Todo inmoble, non casa, incluso un galpón. E como hai aquí unha persona que acaba de facer referencia, que seguramente sabe mellor que a min, que me corrixe. Todo inmoble, construído antes do ano 1975, independientemente do suelo donde esté, suelo rústico, poderá construir, incluso aumentar un volumen do 50% para usos residenciales, empresariales, turísticos, gandeiros e agrícolas. Así, a grosso modo, estou falando de memoria que non me sei, pero creo que é así. En calquer caso, convido a todos que cando cheguen a casa busquen, por favor, lei do suelo no teléfono, artículo 40, e aí, independentemente do que este en núcleo rural ou non, van a poder facer o que queiran. E máis, que non quero falar de casos concretos, pero hai aí unhas naves na recta de San Vicente que son antes do 75 que van a poder facer o que queiran. Hai outras naves aí ao final que son antes do 75 van poder facer o que queiran. E hai moitas viviendas de antes do 75 que van a poder facer o que queiran. Dígolle que é unha novedade importantísima da nova lei do solo. E máis, que ao mellor é un comentario e se está gravando e se está emitindo por directo, é un comentario que queda fora de lugar. En algúns casos, se eu teño un inmoble do ano antes do 75, é que case prefiero estar en suelo rústico. Porque a lei especificamente establece un artículo para min, e podo facer o que queira, incluso incrementar esa edificabilidade. Polo tanto, como de mí non se fían, vayan a internet, Lei do Suelo 2016 de Galicia, Lei do Suelo de Galicia 2016, artículo 40, e o pon claramente. E mentras o buscan, a ver se son capaz de lerlo,
Seguimos falando. Mira, antes... Fernando. Unha segunda cousa. Se a parcela mínima que che permite a lei do 2016 é menor de 600 metros, por que non se aplica esa parcela mínima? Dividir entre suelo rústico, tradicional, histórico tradicional, e común, che permiten 300, un é 600 en outro, por que aplica 600 a todo? Primeiro, é unha decisión que se tomou no ano 2015. Vale, e ti dis co consenso dos veciños. De que veciños? Porque un veciño, se ten a posibilidad de construir unha parcela máis pequena, será do género bobo aceptar que se construyan 600, e onde se pode construir en 400. Non é así. Cal é a parcela mínima que permite a Sí. lei construir en suelo rural? Cal é? A día de hoxe, nós, o que temos establecido, Parcela en suelo rural, Sí. en suelo rural, En núcleo rural, núcleo tradicional. Cal é a mínima que permite a lei? pois agora non che sei contestar. 300 con 0,65, Creo que que son non é así. 195 metros cuadrados posibles para construir. Creo que non é así. Se ti metes 600 ou 0,3 son 180, está reducido de ficabilidade. E se unha persona ten unha parcela de 400, 500 metros que pode construir, ainda que non pode construir, o seu valor está aumentando se ya deixas como edificable. Se ya pos a 600, non lle, o valor, se vale 10, sendo rústico, se lle pos con edificable, vale máis, entón pode ou vendela por un valor de precio, ou incluso construir en ela para un fillo, para un... Si solo por 600, estamos perdendo capacidade de construir. E antes poñendo 900, menos, eh? No vayas por aí. Ti por 600 é todo. Por non dividir entre suelo tradicional e suelo núcleo común. Se temos unha figura que nos permite a lei, e acabo, se nos permite a lei construir menos parcela, pois vayamos esa mínima parcela. Para todos exactamente igual. É unha decisión que se tomou e así está. Bueno, pero que esa decisión non é irrevocable. Ti dices que consello aos veciños. Pois os veciños creo que non están por aí. No? No? Que veciños foron os que che E que dixeron? veciños me din eso que estás dicindo? Eu son un veciño. Eu son un veciño. Aí hai outro veciño que toca decir. Vale, me parece moi Porque ben. creo que nadie do que Pero estamos si estou de aquí acordo, estará en contra deso. Si podes construir unha parcela máis si estou pequena... de acordo na vosa opinión, polo tanto, Fernando estamos Meix, a o que tempo, dixen antes, Fernando, a máis eres concelleiro, Ahora somos como veciño, é como acelerado. acude a oficina técnica, e aí explicaremos Vale, absolutamente pero se todo. fueran aquí os técnicos, acudiría os técnicos, non o alcalde. Ti tens a tua formación, pero logo urbanista non eres. Se fueras un técnico aquí, podríanos Son explicar... un criterio de tratamento exactamente igual para todos aqueles que están no núcleo rural. Que non compartides. Pois vale, Vale, pero que non é un ben común. Estás perdendo... Estás traballando os vecinos. Para que é eso? Se estamos todos políticos, non estamos todos nós. Que non nos vamos a poñer de acordo. Está claro que non nos Pero vamos entón, estás a falar por veciños ou estamos a poñer de acordo aos políticos? Porque a mí o que me vale é o que me quede para min. O que me quede para os políticos Claro, non me e a todo preocupa. o mundo querrá o que lle queda para él. Claro, pois E a xente dirá, eu tamén teño 10.000 metros no monte, non me queda edificable. Pero vamos a ver, estamos falando do núcleo rural. Estamos falando da delimitación do Ti núcleo. levanta aquí a masos que temos terreno, a ver quen é o que quere 600 metros, non quere 400. Os núcleos. A ver quen é o que che dice que non. E máis, a nova delimitación, baixando de 600 metros, nos obligaría a demarcar unha nova delimitación que seguramente se reduciría. O rotulador pide. Seguramente se reduce. Por qué? Porque hai que cumplir un 33% de edificabilidade con unha parcela. Quizás estás falando dun caso concreto. Non vou entrar en debates. Non estáis de acordo, vale. Eso para todos. Decirles que a delimitación de núcleo que é técnica é jurídica. A decisión é política. Por qué? Porque eu podo cumplir o 33% en función da superficie. Se eu en vez de 600 metros o 0,30, antes tiña o 0,40, tiña 240 metros. Non é disminuir a parcela e ampliála. Se eu de 600 paso a parcela mínima 800, eu podo ampliar a delimitación de núcleos, porque sigo no 33. E se amplío a 1.200 máis, Vale, pero entón é unha decisión política de fijar unha superficie de parcela, non é técnica e jurídica de técnicos, é que os políticos deciden que se fije 600. É que Vale, pero entonces non nos equivocamos decir, no, é que técnico é jurídico, oiga, se eu pollo por 800, podo ampliar os núcleos 30 metros para cada lado, porque hai núcleos aí que se ampliaron sin densidade de viviendas. Porque hai pouco dicía de, no, é que na zona da Gandariña todas as proteccións, a ampliación única que hai de suelo é hacia o mar, porque tendes aí un núcleo rural común hacia o mar. E todas as proteccións, onde son? Pois claro, é que ese é o problema, amplíase como a todo, que non fai sempre amplía para onde mellor pode.
Aquí, Agora antes é sempre, non é un criterio político, pode ser algo malo, pero é o que hai, non é técnico nin político. Hai unha carretera aí que ten unha alcantarilla de tanto vai na carretera, se vai a la cuchilla, e ten alcantarillado, ten agua de tanto, está hecho de casas, e el camino fuera. como digo sempre, o problema meu que non me sei explicar, que o que dixen ao principio e vou a repetir. Desde o ano 2015 se toma unha decisión porque había que establecer unhas parcelas mínimas, de tal xeito que en base a eso se delimitaran os núcleos rurales. Podían ser parcelas de 400, de 600 ou de 1200. Se toma a decisión de que para recoller o máximo posible os núcleos rurales actuales, a media que nos salía técnicamente de reparto para prácticamente recoller o existente son 600 metros cuadrados. Lógicamente, si planteamos parcelas mínimas de 1200 metros cuadrados, poderíamos coller máis amplitud. Podría ser, non digo que non, pero lógicamente hai zonas que se verían perxudicadas. O que queríamos e o que nos establecen os técnicos é que esa parcela mínima de 600 metros con esa edificabilidade se reparte para todos os núcleos rurales de xeito igual para intentar conseguir que, na medida das nosas posibilidades, queden recollidos os núcleos prácticamente tal cual como están agora. E iso é o que estamos buscando, porque ademais, e sei que é unha cousa que non me explico ben, insisto, hai informe da Xunta que nos di que hai que reducir. Pero se os vecinos estamos de acordo, para que queremos eso? Non estamos de acordo, os propietarios. A ver, entendémonos ou non? Digo que con respecto a ese informe foi previo a aprobación inicial e hai unhas recomendacións. De feito, nós estivemos reunidos cos da Xunta e non é o tema como comentas. E decirche ademais que o pexón básico que están tratando de establecer en municipios nos que son menores de 5.000 habitantes, o que é a parcela mínima, por exemplo, no histórico tradicional, están recollendo en 300 metros cuadrados, con unha edificabilidade do 0,65. Por lo cual, si a Xunta está poñendo eso nos pexóns básicos, por que nós nos estamos indo a unha parcela superior con unha cuota de edificabilidade moito menor? Non digas que son criterios técnicos cando realmente a propia Xunta está delimitando outra normativa. A ver, que non estades de acordo, que xa estemos claro, cal é o vosso pexón xa sabemos, era o do 2014. Eso témolo claro todos os veciños do Grosso. Témolo clarísimo cal era o vosso pexón. Nós estamos presentando outro pexón. E digo que desde o ano 2015, para delimitar os núcleos e que estes núcleos coincidan basicamente cos núcleos que están recollidos nas normas subsidiarias, os cálculos, que hai un criterio político que era a mesma parcela para todos. Ese era o criterio político. A partir de aí, os cálculos técnicos nos din que para establecer unha parcela igual para todos son 600 metros cuadrados. Por iso decía antes que dá igual estar nun núcleo tradicional que nun núcleo común, porque tomamos esa decisión. E é decisión que a partir de aí se delimitan. Que non lles gusta a algúns, pois vale, que non lles gusta a algúns, pero está... Nas normas subsidiarias... O pexón é para os propietarios, non é para os políticos. De 300 metros cuadrados. Nas normas subsidiarias había unha parcela mínima de 300 metros cuadrados. Silencio, non é así. Pero vale, en calquer caso, xa sabemos que non está esta forma. E outro apunte adicional, se non se importa. As áreas de tolerancia, efectivamente, ten razón que si se reduce, o sea, si se elimina, digamos, o concepto de área de tolerancia, pero a norma non che di que o núcleo non o poidas levar a onde está a línea actual da área de tolerancia. Si xa o sei. Foron decisións políticas, pero claro, non foron decisións políticas. Queredes levar estas charlas ao debate político e para iso teremos un pleno. Para iso teremos un pleno. A modo de veciño.
O que te que... tamén Sí. somos afectados. Más propietario. En fin, está esa moda de veciños, pero despois escribides como un partido político. Pero bueno, igual. Si está moi ben que veñades aquí, por fin vos integrades Podemos falar, se desde o ano 2015 que venimos facendo charlas, está moi ben que vos integrades en estas charlas. Benvidos, carai, benvidos, home. Ahora ben, déixame explicar. Estou trasladando. política, ti que estás facendo, entonces? Eu estou Ti non tentando. eres un membro dun partido político. Eu son alcalde do grobo elixido polos veciños. E nós somos concejales. E é a miña obligación e o meu compromiso explicar este documento. E así o viño facendo non desde onde. Vímolo facendo do ano 2015. Que non estades de acordo, me parece moi ben. Xa sabemos cal é o vosso pexón. Se o temos clarísimo, é o do 2014. Mira, o meu pexón é o que fixo campaña do 2014. Ao final, o que está aquí, o que está abrindo aquí o debate, eres ti. Entonces, si vamos a monopolizar este debate, xa che convido a que vayas ao pleno o día que levemos o Iremos pexón. ao pleno tamén. Claro que sí. Pero ahora estamos Sin aquí problema nunha ningún. legislativa. Entonces, se hai algún veciño máis, aparte dos que están monopolizando esta charla, que quer intervir, por favor, é o momento. Vamos a ver, dentro da mesma zona, na baixada a Playa Mexilloída, pero o outro margen da carretera, o margen esquerdo según se baixa, Sí. Por aquí. sí, por aí, pero Por aquí van a intentar ampliar. Sí. un pouco máis abaixo. De frente, justamente de frente ao que antes estaba recollido que apuntaban aí, non? Por aquí. Sí, pero espera, en outro margen da carretera. Espera. Por aí? Exactamente, justamente, está clarísimo. Entonces, eu como vexo que despois do que se leva discutido aquí parece que non hai unha opción a que eso quede recollido dentro do núcleo. Eu a pregunta que fago é, como vexo que hai outras alternativas aí de PERIS, si esa bolsa de terreno podría incorporarse a un PERI, sempre cando os propietarios estuveran de acordo. Pois é o que dicía antes, Unha alternativa. é unha proposta que se pode plantexar e desde logo os técnicos dirán se o PERI se pode incluir, que en principio pode ser que sí, non digo, non opino nese respecto, pero unha proposta, lógicamente, como ti dixo, se os propietarios están de acordo en plantexalo, pois se plantexa, se estudia e se traslada, e polo tanto, en ese sentido, aí sí que estamos totalmente abertos a que se incluyan en ese ámbito e que poda ser a través do PERI. A nós aí o criterio é o que van a trasladar o que están facendo os técnicos do pexón, polo tanto, hai que delimitar a zona, facer a proposta e estudiamos, e estudian os técnicos. Unha pregunta, se hai unha edificación da parcela o que é o núcleo non a recolle toda, que se fai con esas parcelas? É dicir, para que nos entendamos mellor, hai parcelas que son bastante irregulares, ou a mellor ten un fondo bastante grande, pero agora mesmo aí, por lo que vin, non me vou a referir a ninguna, recolle o que é edificación, pero o que é o resto da parcela non a recolle. En eses casos... E pode quedar fora, claro, igual que pasa ahora nas normas subsidiarias, hai parcelas que hai unha parte que está dentro do núcleo rural e outra parte que está en suelo rústico. Dentro do núcleo rural, se cumple as condicións, pode edificar, e se está no suelo rústico, pois non. En calquer caso, iso tamén é revisable. En principio, o criterio que se está seguindo, a non ser que se exceda moito no ámbito ou na extensión da parcela, o que se está seguindo é o parcelario catastral para delimitar as parcelas a nivel catastral. Iso é o que se está seguindo e o que falan todos os planos, e tanto aquí como no núcleo urbano intentamos que están intentando recoller o parcelario a nivel catastral. Ahora, pode haber que por delimitación de metros, se a parcela é moi grande, hai unha parte dela que quede fora, igual que pasa ahora nas normas subsidiarias e que pasaba antes en todos os documentos que se traballaron. Iso é así. Por lo tanto, se queda en núcleo en suelo rústico, pois non se vai a poder edificar. Perjudica o tanto por cento de edificación. Se a mellor agora ten edificado polo tanto por cento que lle pertenecía, agora pois quedaría fora de... Agora xa está edificada, xa está agotada esta parcela. Xa, pero... É que a ver, é que eu creo que aquí hai
Claro, eu entendo o debate é o meu cumple os requisitos, pero que, como dicía antes, non estamos aquí para falar da problemática ou da casuística de cada un a nivel individual, estamos a falar da determinación dun núcleo a global cumplindo unha serie de requisitos que se pode estar de acordo ou non, que podemos compartir ou non, e que nos pode gustar máis ou menos, que o sabemos que vai haber xente que non vai estar contenta, sabémolo, e que aprobar un peixón non é fácil. No Grove levamos 40 anos intentando aprobar un, e non fomos quen de facelo, non é fácil. Ahora, a partir de aí, nós creo que unha diferencia é temos que pensar no xeral e en base ao xeral a delimitación dos núcleos rurales a nivel xeral e, lóxicamente, o que non podemos trasladar é o cómputo individual de cumprimentos desas cuestións. Entonces, a partir de aí, eu insisto e convido, poden pasar pola oficina técnica nesa situación para ver se realmente se recolleu mal a parcela, está mal delimitada e, polo tanto, que catastralmente tendes que coller esta parcela por aquí, que ademais sabemos que no rural moitas veces o parcelario co catastro non coincide, unha cuestión que tamén é moi importante regularizar o parcelario catastral, moi importante regularizarlo, porque... Eu sei de fincas por onde eu penso que están ao fondo da carretera, pois con distancia están recollidas, e outra non. Me explico, non? Totalmente, eu de todas formas traslado. É unha parcela, o fondo que ten está recollido, e na outra non, outra non. Sí, sí. Aunque sea a distancia ou que sea, non? Pero a outra non. Entón, aí, ou hai un fallo do catastro, ou non sei, se é un criterio... Vale, pois, se así ocurre que seguramente está pensando en algunha fecha concreta, eu convido que vaya á oficina técnica do Concello de Grove e consulte se a parcela está ben e se non hai que aportar unha documentación como fixeron moitos, porque catastralmente está mal recollida e no rural está ocurrindo moito e iso xa vimos dicindo desde os principios, fagan unha revisión catastral e do parcelario para que coincida, porque ao fin e ao cabo o peixón ten que basearse nunha documentación que a día de hoxe é as referencias catastrales e o parcelario catastral que temos. Pero se non é así, e se é un erro, claro que se corrixe, que non é o primeiro que se ten corrixido en ese tema, en esa cuestión. Por lo tanto, aí sí é certo que se é posible e o permite, que se recolla toda a parcela. Se é posible o permite. Ahora, tamén digo que hai casos a día de hoxe xa nas normas subsidiarias donde unha parcela, unha parte dela quedou no núcleo rural e outra quedou no rústico. Aí púdose construir e no outro, pois non se pode. Iso tamén é así. Vale. José, na entrada da Canderiña, é de do Laboreiro para dentro. Do Laboreiro para dentro. Vou, espera. Sitúate en Ochoa. Aquí? Por aquí? No, do Laboreiro para dentro. Do Laboreiro. E onde está o Laboreiro? Que antes quedaba como un mirador aí, unha piña. Quedaba de aquí para lá. En frente a Cullas de Pau. Sí, aí, xusto, no, para baixo, donde está, aí, metente para dentro. Ese trozo de aí, que pasa con él? No, aí ese trocillo. Este? No, sigue la casa zapariando. Eso en principio queda fora. Por qué? Porque el núcleo, ese é un núcleo, todo conxunto, non? Espera, isto ten que quedar conectado ao escrito. Isto aquí ese é o cruce que baixa para el Doro. Sí. Isto. Non máis para baixo, ves aí. Isto estaba no peor. No, pero bien do peor, pegado ao camiño. A ver. Pegado ao camiño do hai. Parece que non se ve ben un vértigo nun outro aí. A ver, vou intentar, isto é do ano 2014. Vou intentar ampliar isto. Non estaba, está recollido tampouco. Vale. Pero é un núcleo, non? É a carretera que ven a Canderiña toda. Esas parcelas que quedan aí, pegadas á carretera. A ver, isto estaba... A ver. Ben, isto estaba, como decía antes, nun peón, que é desde aquí, este vial que vai hasta aquí. Enfrenta a mano esquerda. Isto xa estaba fora antes. Isto é unha área de protección, ademais, do polo. Área de recualificación do polo. Por lo tanto, iso dificilmente vai quedar dentro do núcleo. Porque esta delimitación, isto que aparece aquí, que é unha área de recualificación do pol, que é outra da normativa de protección medioambiental que temos que cumplir, plan de ordenación del litoral. Chega aí arriba? Está aquí arriba, está delimitado hasta aquí, está recollido aquí por estas líneas.
De feito, como pode ver, aquí, que é o núcleo, digamos, tradicional da Gandariña, isto xa está recollido e está igual que estaba no anterior. O que se eliminou foi isto de aquí, que era o peor que estaba metido aí dentro. Pero eu digo largo do camiño. Xa, ti me dis por aquí. Exactamente. Pois por aquí, primeiro, as parcelas non cumplen. Non catastralmente non está ben. Vale, eso xa non discuto. Aí é unha zona que dá moi ben ali. Pero, me estás falando desto. E ahora lío. Estamos falando desta zona. Sí, ahora esa zona, a delimitación remata aquí. E esta zona queda fora. E ahora aquí xa queda enganchada coa outra zona. Isto daqui queda fora. Este trozo queda fora. E todo isto daqui. E todo isto daqui queda fora. Sí. Sí, sí. Ten unha continuidade. Porque máis é outro vídeo máis hacia aquí. Sí, pero en algún sitio os núcleos empezan e rematan en algún sitio. E aquí, remata aquí, e este comeza aquí. Non remata aí fai unha cousa. A ver, volvemos a ver o debate. Aí fai unha cousa. Volvemos a ver o debate. Non, aquí é pequena, isto creo que non é loca. Vale, pois, é o que hai. Non, hai que recoger aquí, porque estamos. Eu entendo que non. Porque o núcleo que ten unha continuidade. Se para acá non hubiera núcleo, para acá sí que hai núcleo. Aí está. Hai unha casa na esquina, mira a casa da esquina, baixo para baixo. Sí, esa. Sí, vale. Esa está recollida. Está, no. Sí. No anterior. Sí. No anterior, no. No que tes. Este tamén, no que se ten estar bien. No que ten feito ahora. Sí, vale. Pero que xa te digo, que remata en un sitio e empeza en outro. Está recollida, claro. E aquí empeza o outro. Pois isto queda fora, pois... Sí, queda fora, non te vou mentir. Además, esa casa de aí queda o terreno fora de vida. A finca é toda aquela. Antes non tiña lógica e agora tampouco. Vale. Pois... Son as propostas. Non, xa. Vale. Que jurídicamente, no núcleo rural, sabes, por os problemas que se digo, nas pequenas empresas, esa que... Como vamos a quedar? Eso aí vai a quedar, primeiro, como recolle a lei, e en base un pouco ás ordenanzas. Certo é que a lei no núcleo rural, vamos a ver tamén, pero a lei dá moita autonomía municipal na redacción xurídica das normas, das ordenanzas. As ordenanzas é o complemento dos planos, porque aí recolle todo o ámbito. É certo que un pexón aprobado con as súas ordenanzas e aprobado pola Xunta pasa a ter moita máis autonomía xurídica, por lo tanto hai máis marxen a día de hoxe de recoller máis cousas a nivel xurídico dentro das ordenanzas. O tema de empresas no rural é un tema, primeiro, o que marca a lei, e despois a ver o que se poda recoller, que hai que actualizalo en base ás situacións e ás empresas de hoxe en día. Está claro, pero en ese tamén estamos traballando. Por iso digo que tamén en breve poderemos presentarvos o que vai ser a redacción das ordenanzas, que vai a ser o decálogo xurídico de as condicións, aparte do que se establece na planimetría, no plano, aparte deso, as condicións xurídicas de desenvolvemento e de desarrollo de cada un deses suelos a nivel pequena, mediana empresa que se pode instalar no rural, que tamén eso está moi catalogado, e igual que se pode facer nos suelos sector terciario, que tamén hai aquí non, pero na zona de Campos, en Senriña e en Arde hai algún, e iso todo claro que hai que ahora recollelo e o que se está redactando. Vale. Ben. José, unha última cousa. Isto podémoslo consultar máis en detalle, porque para cada un ver aí como queda, porque mira, por exemplo, que che decían aí a casa de Búa, ten a casa recollida modificable, pero a horta non. Entón, cada un querrá mirar a súa parcela. Entón, decías que había 3 meses, que vai haber unha página web para poder consultar. E se, por exemplo, logo, calquer veciño quere decir, bueno, pois eu non estou de acordo, como decía Suso, non? Ou eu mismo, ou calquer outro. Eu non estou de acordo como me queda aí, quero propoñer que se me recolla, pois aí mismo os herederos de Búa, que lle queda a casa, pero a horta non. Pois eu quero que a miña casa me quede a horta tamén. Poderán presentar unhas alegacións? Eu quero, digo, e xa o expliquei varias veces, vamos a colgar iso na página web, se vai habilitar un canal onde a xente vai poder plantear as súas explicacións,
como ben decides, en moitas ocasións non é unha alegación, porque non é unha exposición pública oficial, pero todo o mundo vai poder revisar iso. Hai unha proposta política que todos os partidos políticos cos técnicos, en base a eses 2 meses, 3, en base aos escritos que se recollan en ese canal por parte dos veciños, habrá unha comisión político-técnica que tomará decisións en base a se poden aceptar ou non. Tamén é certo que todo isto está moi traballado e fora do que son as delimitacións actual vai a ser moi difícil que se incorporen novos plantexamentos ou novas propostas. Pero aquí e en calquera outro documento que, ainda que se publique 50 veces e se presente 50 veces a mesma alegación, vai a decirse que non, lóxicamente con uns argumentos, non? Entonces, esa é a proposta, que iso sí xa é político, por iso non falo aquí desta cuestión a nivel veciñal, pero é unha cuestión política. No momento que colguemos toda a documentación no web e que, ademais, teñamos aquí os papeles e cada persona poda revisar ben como queda a súa finca, vai poder trasladar un escrito ao Concello, e ese escrito teremos unha comisión que entre técnicos e políticos valoremos en base ao que nos digan os técnicos se se pode aceptar, incorporar ou non. Sería como unha especie de alegacións, entonces? Como unha especie de alegación, pero sí, non é unha alegación. Para gastar cargo na mesa. Porque despois non lle podedes caso, porque a alegación se vai fundamentada xurídicamente, os apartados que ten a lei, supuestamente tiña que ser recollido. Pero se dice o técnico, máis político que non, tiramos coa alegación e máis tiramos os cargos. Non como é, sí. Suso, a ver, permíteme xa... Ti viñaste moitas alegacións no outro plan, vale? Non, eu non fixe ninguna. Pero escoitai moitas fincas. Eu ninguna. Ah, non tens ninguna? Non fixe por eso non ninguna. te preocupa. Non fixe ninguna. Eu fixe en algunhas, ou moitas, agastei moitos cargos, tirei con elas. Pero, respecto a iso, penso que tendes unha responsabilidade de contestarnos porque o artículo non nos pertenece. E se vai a facer. Claro, é outra cousa que te quería preguntar, que falaste do contencioso. Se un veciño mete un contencioso, ese plan non queda paralizado? Iso xa non sei, iso xa é unha cuestión do juez, xa non remite. Pode paralizalo totalmente, pode paralizalo parcialmente, pode tomar medidas contra eso, eu aí non me meto, que eu non son son cousas prejudiciales que se poden aclarar. E xa é a última vez que o repito. É a última vez que o repito. Lóxicamente, unha alegación, eu entendo que cada un de vostedes que se presentou unha alegación presentaría, gastándose os cartos, con unha argumentación xurídica, técnica, que entende que defende o seu dereito. Pero volvo a insistir, eso non significa que se acepte esa alegación e está fundamentada seguramente xurídicamente e técnicamente, pero non é obligatorio, porque hai outros xurídicos e outros técnicos que consideran e o rebatirán dicindo por as causas e razóns das que non se acepta a alegación. Por iso insisto que non se van a aceptar o 100% de alegacións porque sabemos que non se vai a satisfacer ao 100% de veciños. Sabémolo, somos moi conscientes. Ahora, 4.000 de antes. E falan de 4.000, pero se non se fan caso. É igual que 20 de 10.000. Vale. Podemos estar así toda a noite. Eu digo, por que non se pode solucionar algo? Sería máis razonable contestar a todas as alegacións como tedes que contestar antes de facer ningún tipo de exposición para que os veciños poidan saber se lle recolleu, se non se lle recolleu, todo eso. O lóxico sería eso. Como van a ir a expoñer, ou xa, a ver na verificación da exposición que fagades, se aínda non teñen contestación ninguna ás alegacións que presentaron anteriormente. Volvo a repetir. Este documento está feito en base ao documento aprobado no 2014, as 4.000 alegacións, os informes da Xunta e a nova lei do suelo 2016. Vale? Aqueles veciños que presentaron alegacións e que ahora no plano están vendo xa que o plano cambiou, polo tanto están vendo que as súas alegacións foron aceptadas. Aqueles veciños que ven que a súa alegación non foi aceptada, lóxicamente non se lle vai aceptar porque o que non se recolle no plano é que non se acepta. A partir de aí se lle responderá, claro que sí, pero esa é a cuestión que vos quero trasladar. O que vos quero trasladar non quere dicir que
que as 4.000 alegacións que se presentaron, que todas se lle diga que sí, e que todas se recollan. É que hai algunhas alegacións que non se aceptan. Pois xa está. Pois xa está. Entonces, se eu fago unha alegación dicindo que me saquen o peón, da... A ver se o atopo. A ver, un momento, por favor. Ai, volta a lembrar. Esperad un momento. Se eu fago unha alegación dicindo que saquen o peón de aquí porque son propietario e non quero sacar, e ainda por riba teño a maioría de todos estes que presentaron unha alegación dicindo que non queremos estar nese peón e agora chegan aquí e ven que non están nun peón, eu entendo que esa xente xa dá por feito de que a súa alegación está aceptada. É que outra cousa non sei explicar. Eu non sei explicar. Esa estabas antes en núcleo, agora te sacaron. Como vas a tal? Porque eu antes estaba no núcleo, agora sacarame do núcleo. Como teño dereito a facer esa alegación? Se non teño dereito. Sendo escrito. Pero sendo escrito, como? E fago eu, non me costa nada, e tal, fago coa lei na man, como fago? A ver. Claro, pero iso vale cartos. E digo eu, falando dentro da lei, cos políticos, non se pode dar claro. Suso, non veñas a falar cos políticos porque os políticos do goberno ningún resolve nada. Dixencho antes e volvo a dicir, e sei que non me explico ben, porque non me estás entendendo. Estouche dicindo que vayas á oficina técnica, plantees esa situación e digas, mira, eu antes fui a unha charla, vin que antes no 2014 estaba no núcleo, ahora non estou. Me podedes explicar por qué? E vancho explicar. Se non estás contento, dirás, bueno, pois eu aquí terei que ir a un contencioso, porque non estou de acordo. Igual que moita xente, que xa non é no 2014, que, por certo, 2014 non é un documento definitivo, polo tanto, provisionalmente, sabes que para... Isto non está. Sabes ler, pon aí, que pon aí? Mira, en todos os documentos... Si é un borrador, sí. Vale, vale, bien. Ahora digo che outra cousa. Aquí o único documento que está aprobado e a día de hoxe é a lei urbanística son as normas subsidiarias do 96. O único. O documento 2014, a día de hoxe, é o que se está modificando e o que se está traballando para intentar aprobalo. Pero non vai a justo os vecinos. Bueno, pois vale. Pois mira, non vai a justo os vecinos, que vou facer? Pero non dixemos que era para os vecinos. Claro que sí. E iso estamos facendo. Curiosamente, aquí ahora mesmo hoxe hubo 100 personas e eu oí falar a 3, 4, repetitivamente. Eu vexo que tendes unha perspectiva moi individual, que hai de lo mío, e eu vos estou contestando que isto é unha charla xeral, e xa dixen ao principio, e remato xa con este tema dicindo, xa sei que non vamos a satisfacer a todos. Vai haber xente que está contenta e vai xente que está disgustada. Isto é un peixón para o Grove. E aí é o que estamos intentando facer. Ahora, que hai de lo mío e non me recolledes as fincas? Oye, pois vale, pois non, estarás disgustado, e seguramente estarás enfadado, estarás dicindo, pois este documento non vale. É que non te pode dar outra solución. Eu tampouco, Estou reclamando o que quero que me pertenece. Que está, é máis uso. Dígoche máis, seguramente eu se estou no teu lugar estaría facendo o mesmo. Dígoche máis, pero eu agora teño unha responsabilidade. É que tío do 2014 protestaste moito, mas non tiñas finca ninguna. Se eu que as teño, non podo protestar. Que che parece? Claro, aí está a cousa. Ti protestaste, non tiñas finca ninguna e agora non podo protestar. Que teño moitas. Estás protestando. Espera que vos protestar, que vos palabras parece. Vale, pero mira, perdona, no, pero vouche a dicir a diferencia. Eu non protestín con José Cacabelos. Mi madre. Non, eu protestín... Sacamos o pueblo á calle, matamos a todos os cantos de río, sempre de todo. Xa me vou entrar en ese debate. Se queres despois tomamos unha cerveza e explico. Porque mira, pero dous aclaracións... Eu aquí nunha reunión, por vir explicalo, xente que non sei se está aquí senón, casi me agrede. Por vir explicalo, pagando a Comunidade de Montes un técnico, coa verdad na man, que non viñamos políticamente, e case me agrede.